Como cada ano por estas datas, o mercado de Nadal. Nestas ringleiras cerca da Alameda. Cos distintos postos. Aí temos gofres, temos os churros, os normais, de chocolates e de chocolates de cores. Forma curiosa teñen, tá que sí. Así, de pistacho, chocolate branco. Pero en fin, ventas de todo tipo de produtos, comestibles, non comestibles, en casetas de madeira. Con unhas semanas que igual non chega ao mes, bueno, xa a principios de decembro estaban, finais de novembro, principios de decembro estaban postos aquí, é cousa boa, pero é tamén que nos volvan traer ao mercado. E as feiras e as casetas, porque é unha forma de negocio, de sociedade, de economía, é o que máis importa. Pero tamén de cultura, de tradición, pero temos que ver que haxe disto para todo o ano, para calquera época do ano, non só por Nadal. A parte que o Nadal ainda non comezou, que ainda estamos a 12 de decembro. Pero verei a cuestión. E non é a primeira que fa unha crítica social deste tipo en YouTube, pero así é a vida. Agora, a pregunta do millón está na crítica social. Valoramos ou non valoramos esta mensaxe? Vos veredes, máis non podo dicir. Con isto é un biscoito corto. Dica a próxima.